O Concello de Meis celebrou no 2019 por primeira vez a súa festa gastronómica Meus Viños. A celebración foi un éxito, pero a pandemia impediu que se repetise, aínda que o ano pasado algunhas adegas si fixeron unha celebración nun formato reducido. A volta á normalidade permite que Meis volva a celebrar a festa Meus Viños para poñer en valor a importancia do sector no Concello. E, bueno, pois para nós, como sabedes, esta festa non é unha competición, é unha festa que despois do momento pois da vendima, de un momento que, realmente é un momento de tensión, non? Porque as persoas que se dedican a este mundo pois se xogan todo en unhas semanas, non? Todo o traballo do ano. Pois xa unha vez que a colleita xa nas adegas, pois é un momento de tranquilidade, un momento pois de disfrutar pois dos compañeros, das outras adegas, de veciños, de familia. A diferencia da primeira edición, a festa deste ano terá un día máis, do 21 ao 23 de outubro, e contará con 13 adegas. Ademais das casetas das adegas, haberá música e diferentes actividades. Algúnas continúan como o show cooking e a cata amateur, e aparecen outras novas como o túnel do viño internacional. Vamos a ter viños de 10 países, máis que nada para, bueno, pois acercar os nosos veciños pois a outro tipo de viño que non están acostumbrado. Temos viños do Novo Mundo, do Vello Mundo, de países tan raros como pode ser Líbano, Australia, Sudáfrica, vale, despois máis cercanos como temos portugueses, franceses, italianos. Na primeira edición contabilizáronse máis de 1.100 cataviños vendidos, unha cifra que este ano a organización agarda superar. Para as adegas, esta festa é unha oportunidade para promocionar e vender os seus viños. A promocionalos, non? E a facer desto, pois, ao mesmo tempo, pois, un evento gastronómico, de turismo tamén, e ao fin e ao cabo, bueno, pois que nos axudan tamén as nosas marcas, as nosas adegas, pois de alguma maneira pois a que teñan máis visibilidade entre os veciños que a teñen, pero que non é demais que poidamos de alguma maneira profundizar un pouco máis, non? Na festa de Meus Viños tampouco faltará a comida. A celebración contará con 3 postos de alimentos, un de polvo, outro de tapas e un terceiro de xamón e queixo.